Imos a arrincar coa mesa redonda a que se suban Antón Sobral, que evidentemente todos o coñecedes, pintor de Marín, activista cultural, mestre de moitos como eu mesmo, seguidor de moitos do que el fixo, e grazas ao que eu tamén estou moi metido neste mundo da arte, e Ángeles Tilbe, que é licenciada en Xeografía e Historia na especialidade de Arte Moderna e Contemporánea, está vinculado ao Museo de Pontevedra dende hai 35 anos, foi responsable das súas coleccións, autora de numerosos textos en catálogos, especialista na obra plástica de Castelao, e dende o ano 2019 é directora do Museo de Pontevedra, non? 23. Dende o ano 23, perdón, vale. Para anotar eu mal. Bueno, voulle pasar a palabra a Ángeles, que nos vai a amosar pois un pouco a relación de Torres co Museo de Pontevedra, e logo Antón tamén creo que nos quere amosar un vídeo, e logo, bueno, falaremos un poquinho entre nós e tamén dándolle a palabra á xente para o que queira comentar, tanto das conversas das charlas anteriores como do que xurda na mesa redonda. Bueno, vale. Pois, boas tardes. Quero comezar por agradecer ao Consello da Cultura Galega, ao Museo Manuel Torres de Marín e a Ramón Rozas, por suposto, a súa invitación a intervir nesta xornada. Nesta conversa achegarei resumidamente a todos vostedes a colección que de Manuel Torres se conserva hoxe no Museo de Pontevedra e do proceso de incorporación desta. Como xa expuxeron brillantemente esta tarde tanto Carlos como Ramón, Torres foi un dos novos, o movimento plástico que profundamente comprometido co ideario galeguista soubo sen abandonar a figuración, fusionando elementos das vanguardas europeas coas raíces da tradición popular galega, e conseguir formular unha arte intemporal e cosmopolita que dota dunha estética propia á arte galega. Como veremos, actualmente o museo conserva un total de 66 obras da autoría de Manuel Torres, que se foron incorporando a través de doazóns, depósitos e compras, as cales nos permiten coñecer a evolución do artista, as súas diferentes etapas, e todas elas marcadas polo expresionismo formal e unha temática sempre ligada ao mundo mariñeiro e rural de Galicia. Na formación desta colección no Museo de Pontevedra, do mesmo xeito que ocorre con este Museo Torres, que hoxe nos acolle, temos unha eterna débeda de gratitude co artista pola súa grande xenerosidade, xa que a través das súas doazóns a súa obra está magníficamente representada en ambos museos. No museo foron un total de 46 as obras doadas polo artista entre 1981 e 1988. Entre elas, algunhas das pezas máis emblemáticas da súa produción, como xa proxectou Ramón. Na actualidade, desde o 2013, unha mostra moi representativa destas pinturas e esculturas doadas por Torres exíbense compartindo espazo coas de o seu grande amigo Laxeiro na terceiro andar do edificio, na segunda das salas que na nosa exposición permanente se lle adica ao movimento renovador da plástica galega. Ademais, a través da nosa páxina web están accesibles en liña as fichas técnicas e as imaxes de todas as pezas desta colección. Ata 1981, data na que o artista realiza a primeira das súas doazóns, o museo só conservaba 3 obras. As primeiras que ingresaron foron estas dúas, ambas de carácter menor, e creadas nos difíciles anos 40, cando o pintor, como o seu admirado Carlos Masi, vivía as dificultades da represión e o illamento de un escuro e opresivo exilio interior. E son os anos nos que, tras a guerra, sofre a depuración da carreira de mestre
que se iniciara no ano 25, nun período no que vai a ser separado do magisterio para despois reingresar, pero sufrindo un castigo que o levaría a un traslado forzoso entre os anos 41 e 42 na Caniza. No ano 43 logra recuperar a súa praza de mestre na banda do Río de Marín e tamén nese ano fai a súa primeira exposición tras a guerra. Tratase de unha exposición de acuarelas que fai na Coruña. Dese mesmo ano ingresa no museo esta augada, unha vista da Praza do Teugro, que foi depositada pola Deputación de Pontevedra no museo. É moi posible que esta obra fose entregada polo propio Torres á Diputación como proba de boa vontade e en recordo tamén das becas que lle foran concedidas nos anos 20 que lle permitirán formarse. E tamén pode ser que chegara ao museo polo interés do propio museo en integrar a obra de Torres na Sala de Pintura Galega Contemporánea, no segunda sede do museo, o edificio García Flórez, que ese mesmo ano se inaugura como nova sede do museo, coincidindo ademais coa instalación da Escola Naval, e aí están tamén todas as coleccións vinculadas co mar, xa que, curiosamente, Torres non formaba parte da primeira das salas dedicadas á pintura galega que hubo no museo desde a súa creación no ano 29, que estaba anteriormente no primeiro dos edificios do museo no Castro Monteagudo. Uns anos despois deste 43, no 48, o museo comprará esta pequena táboa que será o primeiro dos óleos de Torres que ingresan no museo e que, xunto co anterior, vaise a integrar na sala na que iba a compartir espazo con obras de Castelao, de Maside, de Souto e de Colmeiro. Neste caso, curiosamente, a adquisición aparece asentada no libro de rexistro do museo como anónima. Pensamos que quizá fose comprada ao propio artista que por algún motivo non quiso figurar como preferiu manter a súa identidade oculta. A terceira das obras que chega ao museo é o Antigo Marín. En este caso é unha acuarela de finais dos anos 60, unha poética imaxe que mostra o característico estilo impresionista das súas paisaxes nestes anos. Trátase dunha vista da banda do río, que como xa vimos é un recuncho que é recurrente na súa pintura, é unha peza que pertenceu ás irmáns Concha e María Mendoza Baviano e que ingresaría no museo no ano 73 co avintestato destas propietarias. Será no 1981 cando se produce a primeira das doazóns do artista que o artista fará ao longo desta década no museo. Nesta ocasión serán 2 gravados nos que mostra a herdanza dos recursos formais aprendidos das vanguardas de Peguerra e realizados ao linóleo, unha técnica aprendida de Castelao que cultiva nos anos da República e nas revistas Espés e Cristal que tamén proxectou Ramón fai un chisco. Coa súa xubilación do magisterio no ano 67, a actividade artística de Torres vai adquirir un novo pulo e son cada vez máis frecuentes as exposicións da súa obra. Pero vai a ser a década dos 80 a crucial na súa consideración como un dos artistas fundamentais da renovación da arte galega. Decisiva nese sentido será a quinta Bienal Internacional de Arte de Pontevedra do ano 82, na que se reivindica a obra do grupo de artistas pensionados pola Deputación de Pontevedra entre 1925 e 1933, aqueles que pola súa postura ética e estética forman os novos. Nesta exposición, xunto coas obras de Colmeiro, de Laxeiro, de Souto e de Maside, exhibíronse 37 obras de Torres, entre elas Regateiras, que será elexida para ser o cartel da mostra.
Trátase da representación de dúas mulleres traballadoras, dúas peixeiras que se convirten en imaxes totémicas nas que Torre se elimina toda a anécdota e psicoloxía e converte en motivo e expresión simbólica de Galicia. Esta pintura ingresará no museo como doazón do autor en 1983, ano no que ingresará con ela outras 7 pezas creadas polo artista entre os anos 60 e 70. Datada no ano 60, Regateiras é unha das obras máis representativas do estilo do pintor, caracterizado por esas formas volumétricas e rotundas, remarcadas por unha grosa liña de contorno e a textura moi empastada e rugosa do óleo. Un óleo case esculpido, propio da estética do granito, que coa monumentalidade das formas redondeadas e a deformación das mans e dos pés remítenos á tradición formal da escultura medieval barroca ou as obras da cantería popular galega, aínda que plasmadas con ese realismo afín ao retorno á orde europea que é a cena de identidade do seu estilo. Unhas características que atopamos tamén nas mulleres que protagonizan obras como estas de Camiño da Fonte, que están ao pastel, ou nas expresionistas figuras que protagonizan escenas de traballo cotiá como Mariñeiros ou A Matanza. Tamén nos obxectos protagonistas dos seus bodegóns, outro dos xéneros que, como vimos, será habitual na súa produción. Neste ano 83, Torres vai a doar tamén dúas acuarelas, Palleiros de Arca e Praia de Montalvo, nas que, feitas a acuarela, que é unha técnica que cultiva especialmente a partir dos anos 60, nas que, fronte á pastosidade que víamos nos seus óleos, dilúe as tintas mostrando esas veladuras, esas imaxes tan poéticas da paisaxe. No ano 86, a Deputación vai publicar o libro Renovación e Vanguarda 1925-1933, no que Antón Castro analiza a trascendencia dos bolseiros da Deputación de Pontevedra na renovación da plástica galega. Entre eles, por suposto, está Torres, que o fora en 1927 en Madrid, en 1930 cunha bolsa de viaxe en París. A súa obra, Bodegón dos Bastóns, hoxe no museo, sería a portada do libro, a ilustración da cuberta. Nesta fotografía, que aí está, vémolo acompañado de Laxeiro na presentación do libro no Pazo Provincial. No 86, algunhas das súas obras, como Regateiras, son incluídas na exposición Castelao, que organizada polo Ministerio se celebra, o Ministerio de Cultura de España se celebra primeiro no Xardín Botánico de Madrid e despois no propio Museo de Pontevedra. E, ademais, tamén nese ano, o Ateneo Santa Cecilia de Marín publica o seu libro Do meu cartafol, un libro con textos narrativos e poemas, que tamén o vemos aquí con Laxeiro ao fondo na presentación do libro. Tamén neste ano 87 se presenta a Xunta, pois publica que sería a primeira monografía dedicada ao artista, que foi feita pola autora Guillermina Soler. Este ano 87 foi un ano particularmente importante no recoñecemento de Torres. En febreiro e marzo, a Caixa de Aforros Municipal de Vigo celebra unha gran retrospectiva do autor e pouco despois algunhas das súas mellores obras da década dos 30 formarían parte da exposición Antropología e Memoria Bisao actual da arte galega, organizada pola Deputación de Pontevedra e a Fundación Gulbenkian, que se celebrou en Lisboa. En abril do 87, Torres vai donar este cadro ao óleo da Banda do Río, e tamén no museo, neses meses de verán, dese verán do 87, vaise celebrar unha gran antolóxica do artista. Bueno, temos aquí algunhas imaxes que foi feita no claustro do edificio Sarmiento.
A estas alturas, o autor decidira xa o destino definitivo do groso da súa obra. Así, ao pechar esta exposición, decidirá depositar as máis de 100 obras que formaban parte dela no museo e inmediatamente fixo unha selección delas que pasarían a exhibirse na Sala de Pintura Galega do Edificio Sarmento en setembro do 87. Pero, ademais, Torres concretaría neses meses seguintes a doazón dun grupo destas obras as cales se ian a instalar nunha sala que se habilitou no edificio Sarmiento para acollelas e que se inauguraría o 5 de xullo de 1988. Foron un total de 35 pezas, 26 óleos, 2 pastéis, un debuxo, 2 gravados ao linóleo e 4 esculturas, datadas entre 1927 e 1987. E o artista participou personalmente na montaxe desta sala na que comenzaba o relato con este autorretrato monócromo ao pastel datado en 1951. Aquí teño que decir que non foi Filgueira ni entonces director Carlos Valle, o director do Museo entón, quen elixiu as obras, sino foi o propio artista. Eu era entonces bolseira. Eu recordo que, por desgracia, como daquela non había móviles, non hai ningunha foto no museo da montaxe da exposición. Hoxe pero non temos ningunha. E eu recordo nunha esquina, el sentábase, estaba maior, sentábase e miraba e decía, poña de ali, non, agora poña desta. E elixou unas todas. Dáse o dato que tiñamos, primeiro mandou vir o autorretrato que abre a exposición e colocouse na sala, colgouse. E o día seguinte trouxo este pastel da casa e dixo, quitade ese pastel, ese autorretrato que gustame máis este. E nós, entre nós, decíamos, nos gustaba máis o outro, pero el foi elixiu, por eso que elixiu unas el. O sea, todas as obras estaban no museo, foi sacando, excepto esta que a levou da casa. Eu acórdome perfectamente. E a máis por eso, porque como gustábamos máis o outro, pero bueno. A ver, con esta doazón, pois, quixo deixar mostras representativas de toda a súa produción, das súas etapas, tamén dos diversos xéneros e das técnicas que cultivou. Así, entre os óleos figuran paisaxes e bodegóns realizados en 1928 durante o seu primeiro ano como bolseiro da Diputación en Madrid, como son estes dous pequenos apuntes da Rúa Fuencarral. Tamén o bodegón dos limóns, que un traballo que expuso na exposición dos pensionados celebrada no Salón da Diputación. Igualmente, dúas obras pintadas na súa pensión, porque unha delas, o Tempos de Cas, pintadas na súa pensión da Rúa Hortaleza de Madrid no ano 30, como é o bodegón da Ánfora, e tamén o Berbés. Esta vista que el fai de memoria desde Madrid, que é unha paisaxe de formas xeometrizadas e marcada verticalidade, na que destaca ese horror vacui que antes falaban os compañeiros, que é característico do pintor, como tamén é esa paleta saturada e a agresividade dos contornos que recordan, en certo modo, a pintura de Gutiérrez Solana. O Berbés fora exhibido como por Torres na exposición conxunta que fixo no casino, conxunta con Eiroa no casino de Vigo no ano 33, que habíamos nunha das fotografías que proxectou Ramón. Na mostra que tamén se exhibiron outras obras emblemáticas desta etapa, destas obras feitas tras a súa estadía en París, onde entra en contacto directo coas vanguardas europeas de preguerra, como este bodegón dos Bastóns, onde, bueno, percíbense esas reminiscencias como futuristas e a cor vibrante dos fobs, a
a Dama do Sombreiro, da que xa se falou aquí da Bondo e que realmente é unha das escasas ocasións nas que Torres non recurre a temática relacionada directamente coa Galicia rural ou coa mariñeiro campesiña. Tamén o traxe de busto, que tamén é unha obra que foi expuxo o artista na Exposición Nacional de Belas Artes do ano 32, que está protagonizada por esa figura antropomórfica inanimada, como tamén unha figura que tamén antropomórfica tamén aparece nesta boneca, que é un destos bodegóns dos anos 30 que dona o museo este, bueno, e algúns máis que non teño ahora aquí. Dos primeiros anos 30 son tamén as paisaxes urbanas de Cangas e de Marín, ou estes bodegóns, agora sí, os tiña descolocados, bodegóns que tamén son dos primeiros anos 30. Aos anos 50 pertence Romería, esta leiteira, que é un óleo sobre papel, que foi publicado como cuberta de un dos números da revista de Vigo Vida Gallega no ano 55. Aos 60 pertenece, ademais destes paisaxes rurais, estrouta vista tamén da banda do río, ou o magnífico bodegón de Sandías, un ensaio poscubista no que os cachos da froita permiten ao pintor acercarse de novo ao foc, como mostra o divisionismo das formas e a riqueza cromática do óleo aplicado con espátula e pincel sobre o papel que lle sirve de soporte. No ano 70 é a Terra, un cadro alegórico dunha composición en tres planos superpostos, casi como un cómic, no que o artista pretende plasmar a esencia do mundo campesiño galego. Do ano 72 é esta panorámica de San Lourenzo de Sabucedo, unha visión esencializada da paisaxe na que destaca o toque expresivo da cor e o uso da espátula. Recurso o da espátula que xunto cos empastes grosos e rugosos e ricos e matizos do óleo tamén aparecen en obras como Xente do Mar, en Tormenta ou tamén neste bodegón dos Coiros. Xa do ano 74 é Mozos, é realizado coa técnica do óleo rascado, no que logra os matices da cor ao rascar o óleo sobre o soporte, neste caso papel, e deixando ao descoberto os brancos do soporte, conseguindo efectos similares aos da acuarela ou recordando incluso os surcos da xilografía. Recursos expresivos nos que traballa moito nos anos 70. Tamén dona este debuxo que representa unha das súas abigarradas feiras, eu penso que está así, unha das súas esas feiras que son típicas da súa produción, e tamén dous exemplos máis dos seus linóleos, muller con un columpio e a escola, en que está tamén presente esas referencias neocubistas. Igualmente, doará neste ano 88 catro pezas significativas da súa a produción como escultor, que foi moito menor como pintor, pero tamén moi interesante porque, como xa se comentou aquí, son de temática similar á súa pintura e recurre a recursos formais moi similares aos do seu amigo Eiroa nos anos 30. E, bueno, estas son as catro pezas que donou. Para finalizar a doazón, pois entregaría este Home do Saco, un colorista pastel asinado no 87, coa que pecha o rombo final da súa produción. Como dixen, ademais deste conxunto de pezas que estaban no museo depositadas desde a exposición do 87, quedaban tamén
continuaban depositadas un conxunto de 77 pezas máis que o artista destinaba á creación en Marín do Museo Manuel Torres. Con este fin, en abril do 89, o artista fai efectiva a doazón das mesmas ao Concello de Marín, establecendo a condición de que o novo museo abrise as súas portas en un prazo máximo de 5 anos e de que permanecesen ata entón en custodia do museo. Finalmente o museo, bueno, houve algúns problemas para poñerlo en marcha, pero finalmente púdose inaugurar en marzo do 92, participando o museo, eu mesma, recordo, a primeira montaxe do museo, pois viñamos desde o Museo de Pontevedra a axudar. Ademais das xa citadas obras na colección, atopan no Museo de Pontevedra, atópanse tamén outras obras que se foron incorporando ao longo dos anos e que permiten completar algúns aspectos da produción do artista, como é o caso destes suxeita libros coa figura dun mariñeiro que documenta o deseño que Torres fixo no ano 33 para a cerámica celta de Pontecesures. Tamén é destacable, pareceme que me copiou outra versión, pero bueno, tamén é destacable a incorporación de varios debuxos, entre os que destaca esta academia, que foi un dos traballos presentados por Manuel Torres aos 14 anos no exame libre de debuxo da Escola Nacional de Mestres no ano 1915. Un debuxo, como vemos, casi infantil, de primeira formación e que se comprou fai uns anos. Tamén moi destacado o retrato do seu amigo Lino Martínez Villafínez, un carboncillo do ano 70 que entrou no museo en depósito da familia de Villafínez. E tamén, algúns debuxos, moitos dos que se poden ver aquí, que completaban, porque só tiñamos un debuxo realmente dos que nos cedera e que, son de distintas temáticas e todos eles a tintas. E xa para concluir, porque senón me matar Antón, pois esta é a última incorporación de pezas de Torres ao museo, é do ano 2010, e é un grabado en linóleo desta paisaxe que aparece en algúns lugares tamén citada como o Vello Carballo. E iso é todo, simplemente invitalos a que nos se acerquen ao museo actualmente, que Ramón decía que non sabía, que contaras o número. Actualmente están expostas 15 obras de Torres, que efectivamente é o que máis dos renovadores o máis representado, e están, por suposto, as obras máis importantes da produción do artista. Eso sí, en pintura e escultura actualmente non hai exposto nin debuxo nin grabado, e nada máis. Gracias. Bueno, eu primeiro vou ir a ver un vídeo que foi o único que conseguín eu despois de bastante tempo, moito tempo, de chorarlle que a ver, que tes que... Porque el cando se escondía, cando viña un fotógrafo nunca quería salir. Un dos problemas porque tuvo sempre el, que os artistas en xeral o que queren sempre é salir na prensa, que ser exitosos e tal, non era que fora tímido, senón que non quería, tiña ese sentido de austeridade, e conseguimos isto, e o vemos a él falar, e vemos o... É moi interesante, moi cortiño, Manuel Yáñez ainda sigue traballando e facendo cousas moi interesantes. A calidade é moi mala porque aquelas cámaras eran malas. Un espacio que nos descobre outro espacio. O rostro de Torres é un rostro no que vemos outro rostro, ou mellor unha paisaxe. O seu rostro convértese en paisaxe, vales e montañas, camiños que recorremos ca nosa ollada, subimos e orixamos. O
O seu rostro é tamén unha escultura de liñas onde se altera ese espacio físico, composición de formas perfectamente traballadas ao longo de 85 anos. O rostro é sempre unha máscara que encubre outra máscara no eterno antroido da vida. Pero hai rostros transparentes, austeros, polos que se desliza un tempo reversible. Hai rostros que foron modelados polas brisas mariñeiras, polos ventos húmidos de salitre e brétema, rostros eternos como o que olhamos. Rinense de nacemento Manuel Torres descomenta a súa carreira pictórica aos 12 anos. A súa formación autodidacta foi máis reflexiva que a intuitiva. Aos 24 anos colabora xa como debuxante no Faro de Vigo, máis tarde no Pueblo Galego e na Voz de Galicia e nas revistas Vida Galega e Sonata Galega. 2 anos máis tarde é pensionado pola Deputación Provincial de Pontevedra para ampliación de estudios na capital de España durante o curso 27-28, o que lle valería tamén para colaborar en distintos xornais. Aos 3 anos, a mesma Deputación concédelle unha bolsa de viaxe que lle permite pasar unha semana en París, tempo que invertiría en visitar os museos máis destacados da capital francesa. Pero imos coñecer na súa voz como se iniciou no mundo da arte. Pois, case unha cosa inexplicable, que se me conta, sentir atraído ou impulsado polo deseo de facer liñas de dibuixos fortísimos, malos, claro, pero de pintura non tiña idea do que era pintar, ni conocía os elementos, os instrumentos que necesitaba o artista para realizar a súa obra. Tuve moi pronto unha imaxe de vida artista nas cousas que deixou un tío meu que morreu en Buenos Aires, que era aficionado a pintar e dibuixar sin ser pintor específico. Pero daquelas cousas que eu lle vi non descobrí nada que me pudera servir, porque non sabía para que era. Vino a él unha vez facer un retrato de miña bisavó ao carbón. Hoy non diga isto, ni pero marchou para Buenos Aires. E despois, sin saber tanto ni como, sentíme clavado para o arte, por o deseo de pintar. Pintei un paisaxe que me existe, que non sei como pude facelo, nin onde me inspiré, sin que nadie me enseñase. Vostede, Manuel Torres, chega tal vez no ano 27 con esa beca que lle concede a Deputación Provincial de Pontevedra. Bueno, esa foi o feito máis importante da miña vida artística, porque foi a causa de que eu tomase en serio a tarea de pintar, e viso enteramente a facer o que pude hasta ahora. Manuel Torres é un dos máis importantes do noso século e supón a renovación xunto con Maside, con Colmeiro, con Monaseiro, Castelao, que foi o rupturista, con a ruptura coa etapa anterior da pintura galega, que era máis ben regionalista. Esta vez ten un contido moito máis nacionalista e, sobre todo, un contido ideolóxico de profundar nas orixes da nosa terra. Manuel Torres é, ante todo, un pintor sobrio, honrado, distinto aos demais, pechado sempre no seu ostracismo mainense, fuxe, sobre todo, o marketing e da publicidade. Xunto con Maside somos dous do que se chama hoxe a innovación vanguardista. Este reflexo
expresionista, desta técnica, deste estilo expresionista, pero un expresionismo vital galego. Galeguizou ese expresionismo que estuvo de moda pois, nos anos finales en Alemania, supo tramitalo e facelo galego. Un pintor que sempre tuvo compromiso con Galicia, que foi importantísimo. Hoxe en día falase moito de compromiso, pero moi poucos pintores teñen ese compromiso de estar sempre na súa terra, loitando casi sempre contra a marea. Características dele tamén, por exemplo, pois é o que se chama a poética do granito. Na súa pintura pódese ver esta forma de ondeadas graníticas, toscas, etc. Galega chega cos homes nados arredor de 1900, unha arte peculiarmente vanguardista ou progresista que nace en 1926 e alcanza o seu máximo esplendor 10 anos máis tarde, precisamente coincidindo coa Guerra Civil, que de algún xeito rompe co grupo. Aqueles homes que racharon no seu momento co clasicismo imposto polos Soutomaior, Abelenda, Suárez Couto son os Maside, Souto, Colmeiro, Laxeiro, Seoane, Torres. Toda esa xeneración prácticamente naceu dentro deste século, porque non sendo Maside, que naceu a finales do século pasado, no 97 ou algo así, todos nacemos en este século. Entendo, por tanto, que os primeiros 20 ou 25 anos non significan nada nese desenrolo porque estábamos artistas por facer. Estábamos por formarnos. E solamente uns máis que outros adiantaron a época, o momento de iniciar a súa preparación. Dependía de onde estuvesen vivindo. Os que vivimos nun pueblo marinense, que era como unha aldea, aunque precioso como pintoresco, outros vivían en cidades como Vigo ou a Coruña ou Madrid, ou os que despois foron ao estranxeiro. E de maneira que despois de pasar o primeiro cuarto do século foi cando nós tuvemos a ocasión de formarnos. Estábamos nun momento para tomar en serio estas enseñanzas, perseguir o máis importante do movimento no que influíron poucos estranxeiros ou os forasteiros, solamente aqueles que foron a América ou a Madrid ou máis tarde a París poderon seguir enseñanzas dos extraños. Os que vivimos aquí, por lo momento, non percibimos ningunas. Pero a raíz de iniciarse as becas da Diputación, entonces despertóse en todos os que tiñemos algo de deseo de participar en estes beneficios. Con moito entusiasmo nos dedicamos a facer cada un que pudo. Manuel Torres é un home sobrio e serio, honrado e humilde en exceso, autocrítico e respetuoso ca linguaxe pictórica dos seus semellantes. Desdícese que segue sendo un dos expoñentes máis importantes da pintura figurativa, ademais de ser o mellor acuarelista e un dos grandes debuxantes, pero tamén hai os que opinan que todavía segue a ser o gran descoñecido. Eses méritos, eses valores extraordinarios que me atribuyen, eu non os vexo por ningún lado. Eu o que fago espontaneamente, sin pretensión ningunas, sin pensar o que vai a pasar logo de si van a gustar ou non van a gustar. Procuro que me gusten a mí, sobre todo. En cuanto ao descoñecido, en gran parte teñen razón. Descoñecido por ausente. O sea que, se eu vivira nunha cidade ou fosse un home máis comunicativo, aproveitaría as ocasións ou provocaría as ocasións
de darlo a conocer e relacionarme con todos os medios que hai, na prensa, na radio, na televisión, son enemigos desa cosa que ten algo de vanidade. E non me considero nada extraordinario. Son un vulgarísimo señor que tuvo, hasta ahora, unha gran afición polo arte e que dedicou toda a súa vida a facer o que pudo, sin outra pretensión máis que dar el gusto ao seu propio deseo de crear. Mellor que el non pode falar de ninguén, xa está todo casi definido. O que teño que decir é varias cousas así rápidas. Primeiro, dar as gracias a Rosa, a Paula, a Ramón e por estas xornadas, bueno, ao Consello da Cultura Galega, que este en Marín, que bueno, a mí me parece estupendo que se empeza a descentralizar, que non fagades todo en Santiago, que veñades aos povos tamén, porque iso é importante. Hai moita xente do povo que tamén pode escoitalos, porque ir alá é máis complicado. Tamén moi importante esa revisión da nosa arte. Por qué? Porque a arte, os artistas somos quizás, o digo sempre, o grupo de creadores en xeral, máis que non temos asociación, non hai unha asociación de artistas galegos, hai unha en Coruña, outras pequeniñas, pouca xente, e non hai que nos defenda, se non hai asociación, pois non protestamos, non facemos nada, nunca nos dan nada, e só a nivel individual, pois a xente funciona e punto. Entonces, bueno, pois que fagades. Despois, outra cousa moi importante é debatir é falar dos artistas. Claro, hai casos como o de Torres, como o de Laseiro, que está aquí o director gerente, pero xente como Colmeiro, Souto, Maside, as coleccións ainda están, non as quere nadie, están intentando que colocalas e que alguén tal, pero xa as institucións xa non están por eso, e máis, a veces hasta algunhas institucións se desprenden deso, non? Bueno, nós temos a sorte de que entre Pontevedra, que está aquí ao lado, e Marín, pois temos esta colección que ainda quedou, gracias a Dios. Despois decir que para min é moi importante tamén toda esta labora de levar a Torres, a Laseiro, a todos, a xente nova, como está facendo, como fai o Concello de Marín. Temos aquí a Icíar, María e Celso, e o que estuvo antes tamén, hai que decirlo, que sempre, con pouca xente, pois superon e saben, e sempre que se lle propón unha cousa, aceptan, e sobre todo se é de Torres. Fixemos, por exemplo, Pinta con Manuel Torres, que é unha cosa moi sencilla, que se ides a calquer museo, pois teñen pinta con Gauguin, pinta con Picasso e tal, pero claro, se facemos moita edición desto e levamos os pequenos se pintan e tal, unha cousiña moi sencilliña. Digo sencilliña porque se explica hasta a técnica e todo. Está feito, por certo, diseñada por Carmen Guermo, que coñeces. Logo, moi importante, que haxa polo menos un libro, e aquí teño que decir que Ramón, que é un pouco tamén o culpable desto, que sempre fixe un libro magnífico, porque o que non podemos a veces esos tochos, o de Josefina, como se chama? Guillermina Soler. Era un tocho que estaba moi ben, que o coñecín, e despois fixemos un vídeo grande, longo, pero xa sin contar con él. Eu digo que este é un libro magnífico, que habrá que reeditalo, porque, bueno, con a letra máis grande, porque os maiores, pois, que nos gusta o papel, pois
eso, vais a facer unha revisión mellorada, non? Destacar tamén o papel que ten Manuel Torres en Santa Cecilia. Estaba antes o exdirector, estaba antes o presidente, digo, que sempre el estuvo ali de profesor, fundou Santa Cecilia, estuvo de profesor moitos anos, con Pepín, que tampouco o vexo aquí, que estaba hasta ahora, era o seu axudante, tamén miña nai iba por ali con el, e despois marchaban co taxista, ou a veces iban a pintar todos, pero claro, el pintaba máis rápido, os demais pintaban a esa veña, había que, era o jefe, pero bueno, veían como pintaba el, que era o mellor, claro, era unha cousa extraordinaria. E tamén hai que decir que tanto el como miña nai, pues, miña nai estuvo 20 anos dando clases gratis, el estuvo todo sempre dando clases gratis. Non é que non se cobrara, se cobraba, pero o diñeiro iba para, porque hai xente que estaba daquela, iba para Santa Cecilia, que o necesitaba, non? Fixemos moitas cousas para sobrevivir, porque daquela non había axudas institucionales. Entonces, Santa Cecilia foi fundamental, porque tamén era unha cousa moi boa, porque como iba ali, pois íbamos a axudarlle, estar con el sempre, o sea, despois tomar viña moitas veces, invitamos, tanto Castro como eu, facíamos viña laxeiro, facíamos comidas e tal. Era moi simpático, porque cando comíamos, o normal era, dividíamos, o que tal, el dicía, no, yo 20 pesetas, como 20 pesetas? Si dividíamos eran 30. No, aquí pollo 20 pesetas, pero non contaba agua, non contaba pollo 20 pesetas. Bueno, non había problema, pero bueno, non que fora tacaño, que era bastante, era sobrio, pero era bondadoso, sobre todo, sempre as mulleres lle pagaba, nós teníamos que pagar, lógicamente, que se pagar sempre era un rollo, non? Era un tío maravilloso. Personalmente, que o conocimos, tratamos moito, era un tío, xa digo, encantador, reto, vivir solo, 90 anos, vivir solo, toda a vida solo. Se conta aí unha historia de que tuvo unha moza, que foron a Pontevedra, que ela se quedou vendo un escaparate, e xa está, non me fai caso, nada, prefire o escaparate a min, e a partir de aí nunca tuvo máis mozas, tiña unha señora que lle facía as cousas e tal, e ele era tamén moi traballador, que dominaba todo, a veces perdía o tempo, facía os marcos e todo, e xa digo, colaboraba sempre con todas as cousas e tal, era unha persona, xa digo, magnífica, non? E bueno, o do óleo rascado, ese é unha cousa moi propia del, moi original, como facía tamén monotipos e tal. Era un gran tertuliano, que iba pues, a Vigo e todo isto, e ese texto que hai aí fixen eu, e digo, é o mellor acuarelista de Galicia. Pois, home, os de Marín temos que tirar por Marín, entonces acuarelistas, os outros máis que nada, pois eran óleo e tal, e bueno, pois eu penso que sí, que era un gran acuarelista, tiñan un dominio de todas as técnicas, é dicir, que é unha persona, xa digo, fantástica, non? Autodidata, por suposto, que sempre mentían un pouco, decía, non temos, pero despois tiñan as revistas por ali, o sea, as revistas que viñan, as poucas revistas, porque non é como agora, que agora temos exceso de información, daquela era pouco. E a ver se algún, o sea, aproveitando que está aquí a jefa del museo, a ver se logramos unha vez facer, ou no museo ou aquí, bueno, aquí non pode ser que é pequeno, que xuntar as dúas coleccións e algunhas máis e facer unha gran exposición de Torres. Cando ven aquí alguén sempre lle pedimos algo, cando ven o conselleiro, a última vez que estuvo o conselleiro, lle pedimos as luces, que reformara todo isto e tal. Entonces, a ver se fai unha gran exposición de Torres, porque, bueno, estamos sempre con a cousa, que creo que sería moi interesante, non? Porque non só de Torres, sino de todos os clásicos estos, porque, sobre todo, en plan, para que a xente traer os nenos aquí, que veñen moito, aquí a xente dinamiza moito, ven moita xente, parece mentira, e, bueno, o que están pedindo é que se faga con esta exposición algunha visita guiada. Eu sei que
que tienes traballas moito máis que eu, que casi é difícil. Teño que decir que xa se ofreceu. Non, porque non, xa digo que pediron aí varios. Claro, que mañán está aquí Vilamatas, o sea, que traballa máis que nós. Pero bueno, non sei onde sacas o tempo, pero bueno, gracias a todos, pero bueno, preguntade que o máis interesante que tamén participedes vos, que sodes todos. Que paso ten? Sí, quen quera o PEN, as cousas son para que a xente disfrute. É unha cousa histórica porque non... Eu penso que foron 2 anos, chama e tal, as cousas se conseguen dando coñazo. Daquela, cando tiña 20 anos, digo, dame isto, non. Vou a quitar a Antón de arriba e vou nos a dar a todos, non hai problema. Os pens valen tan baratos. Nada, que quería, si os parece, compartir unha reflexión nesta ocasión de Perú, que todos falamos cando falamos dos novos, non? Ou escribimos sobre os novos. Le ponemos un micro, espera, que le damos el micro de mano a Jorge. A ver. Sí? Sí. Bueno, digo que sempre que falamos dos novos, sempre decimos eso de que xurden cun sentimento de rexeitamento a xeración anterior de artistas, non? Eu penso que ese rexeitamento non é só polo que contaban, polo argumento, sino que tamén é moi importante ver como rexeitaban a forma, non? Os novos empezan a pintar unha forma totalmente nova, casi, eu penso que adoptan a estética do granito casi con un xesto iconoclasta de non querer nin utilizar un pincel para non parecerse ao Sotomayor e a xeración anterior, aínda que despois, cando xa deixaron de ser pumpis e de reunirse con 20 niños nos cafés de Santiago, de Pontevedra, obviamente respetaban tamén as trayectorias, non? E logo me parece tamén moi interesante que dentro dese contexto do nacemento do Partido Galeguista, dese proxecto no que os renovadores, dunha forma máis ou menos consciente, non todos tienen ese compromiso político tan explícito, había un compromiso de construcción de unha estética propia de Galicia entendida como país. Penso que sí que é moi interesante, que non se falou aquí, o tratamento da luz, e como eles miran cara ao norte de Europa, como decía Carlos Bernardes, non? Precisamente en oposición á tradición da luz do Mediterráneo. Pensemos en Sorolla, por exemplo, non? Estes non teñen nada que ver, van cara ao claroscuro, míranse nesa tradición atlántica, non? Que chegaría hasta o norte, hasta Escandinavia, non? Me parece obvio, non? Por unha parte, pero creo que é moi interesante pensar que ese sentimento de renovación non só era argumental ou de o que querían contar, senón de como eles iban contarlo. E aí penso que sí que romperon de unha forma totalmente radical o que se facía antes. De feito, as pinturas desa altura de casi todos eles, que eran moi novos, son bastante salvaxes, non? Se pensamos na carnavalada esa de Brasil, o ano 31, que está na Fundación Aseiro, ou en outros padres de outros compañeros, son padres que a mí nun museo encantan veros e me parecen moi rompedores, pero recordalos no salón da tua casa eran tremendos, non? E nada, si todos le querían facer esa reflexión, porque a forma tamén é moi importante, non? Como a linguaxe nova. O máis? Bueno, pues en línea co que dis e en línea tamén con que está aquí Antón, que foi, digamos, testigo na nosa adolescencia do que pasou de Santa Cecilia, quería comentar vos dúas ideas ao respecto do que dixestes. Unha que os que tuvemos a Torres como docente, como profesor, debemos compartir, en agradecemento ao que fixo, unha imaxe que non deixa de ser, digamos, para os pequenos, exemplar no sentido seguinte: ano 79, ano 80, todo está bule que bule, non? Si Marvel ven ao estudio vestido de traxe, é unha persona que impón moito, ten unha autoridade tremenda cando se dixe a nós, é dicir, sempre vostedes, nunca deixa de tratarnos como iguais.
potrase rápidamente nunha reviravolta que era convertida en unha bata blanca que se pon, porque todos estamos o artista non se ten que manchar máis do xusto, e digamos que esa autoridade ten que ver ao mesmo tempo con que el non nos transmite como fai, como encara o traballo, pero sí va dando claves a xente moi pequena sobre como encararse coa superficie, é dicir, ser directos e ao mesmo tempo deixarse perder. Había dous momentos importantes, tanto no uso do carboncillo como na sanguina, como das búsquedas, de todo o tema do linóleo, da xenografía, e era enfrentarse con claridade, ainda que te poidas perder despois, digamos, moi notable, non? É dicir, que non acabes nada. É dicir, non fai falta acabar os contos, non fai falta acabar nada. Pero ao mesmo tempo, ela miraba moito os rapaces que embadurnaban todo rapidamente, deixaban todo negro, e decía, bueno, usted, bueno, é directo. Entonces, esa é unha idea. E por outra, o de que, efectivamente, esta figura de docente e de artista chocaba con que nos mirábamos que éramos artistas, que eran xente como pelo longo, que iba a todos lados a todas as festas, que non deixaba, digamos, de picar de aquí e de alá. É dicir, que para a nosa figura do artista maior tiña que ver con que el sí que nos transmitía algo así como que o artista se implica no pobo onde está, e sobre todo se implica coa docencia, con transmitir algo. E iso a non nos queda moi claro, porque sí que de vez en cando nos falaba da súa, ao seu vez, digamos, a súa admiración por o bello castelán. Entonces quedaba vinculado aí para nós aquela época, a época de Cecilia, despois nos 50-60, o seu compromiso con ir a falar e a collelle un carboncillo a un chaval e tal, e despois a súa figura como exemplar modélica, sin ser tan pouco totémica, é dicir, como que manchaba a tomar un café, é dicir, non daba medo. Pero é certo que ás veces que sempre abriu a súa casa para nós, e iso vou contar, vou compartir, porque cando ele abría a súa casa para nós era vinte hasta lá, íbamos alá, axudámonos a poñer os plásticos, os vinilos e tal, e era ao lado do piano, un peixe frito, digamos, con un disco posto no tocadiscos. Eso era unha carga. Accionando ya mover os papeles, os periódicos, o esto pa aquí, esto pa lá. Bueno, teníamos 14 anos, moi pequeno, había xente máis pequena, pero que decir, me refiro a que a hospitalidade, a pesar de que era unha persona, digamos, estética, sobria, serena, digamos, non era piscánime, era festeiro, pero é certo que invitaba a eses pequenos a mirar un pouco que se pode ser serio, digamos, tratando estes asuntos tan, a veces, como tan de... en fin. Sí. Bueno, unha aclaración que el, como sabedes, hai moitas formas de enseñar, moitas veces últimamente pois lle poñes un cadro e copian e o levan para casa, a nai, bueno, coloca moi bonito e tal. El, miña nai e os que estaban ali en Pepín o facían en plan, poñían unha botella e enseñaban en plan clásico como na academia, non? Entón é unha cousa académica moi, eso estaba moi ben, non? Que fixeran así e tal. E despois tamén, bueno, tiñan uns alumnos estupendos, porque ti, teu irmán e toda esa xente son uns dos grandes diseñadores, o irmán é un dos grandes diseñadores que hai en Madrid, e Rai un dos grandes diseñadores que hai en Galicia, que bueno, algún día temos que facer unha gran exposición. Aparte, diseñador, escritor e esas cousas. Sempre lle pido que a ver se cantos dibuixos tes, fotos con textos tes, 600 ou así. Casi o consigo, porque se consigo que a tua filla te convenza, pois estou casi. É unha maravilla, o que fai Rai é unha maravilla, é unha pasada. E bueno, o diseño que faz unha pasada. Se convenciste a Torres, 2 anos? No, eu o 2027 está... Como ven, ás veces que veo aquí lle digo, tes que facer isto, e del 600 habrá que escoller 100, se editan e tal. En todo caso, que sí hai que sinalar e animar, digamos, a parte dos presentes, pero tamén a que o ano Torres que arranca ahora, non, Ramón?
decir, ese ano de 125 aniversario do nacemento, que a ver se pode ser un ano que conecte de novo a este home, digamos, tan noble, pois digamos, co fondo que moitas veces temos escrito a Carlos, que decir que esa complexidade dos pintores que traballan sen fondo, no sentido de que non é unha pintura catalogable nin que sirva para acreditar a historia social que había ao lado, son personas con, digamos, unha pintura moi personal, aínda que teñan, eso é moi interesante de salientar que non temos escolas, pero sí que temos moitas ganas de buscar, non? Non, por iso quería comentar unha cosa respecto ao que comentou Javier, respecto do tema da forma na pintura galega, decir que tamén esa actitude de romper formalmente co tema escultórico, non? Con esa referencia ao medieval e ao barroco popular galego, que é ben coñecido, xa non vou repetilo, ten tamén un referente, digamos que no que é actitude coa época, porque nese momento, na mesma altura, os pintores alemáns fan o mesmo co gótico, é dicir, están dicindo o gótico nacional alemán é o referente para Dix, por exemplo, para pintores como estes, ou en Italia fan o mesmo co 400, é dicir, Felice Castorati, por exemplo, Mario Sironi, Severini, moitos pintores italianos fan o mesmo coa pintura do 400. E as citas son, ás veces, case literais respecto á pintura que é anterior ao pleno Renacemento, como referente nacional tamén de construir un tipo de imaxe que ten que ver con eso. Por lo tanto, a actitude dos pintores galegos, e iso eu teño falado e escrito sobre esa cuestión, parte desa concepción de fondo, é dicir, nós queremos facer unha arte que teña eses referentes, e esos referentes son anticlásicos, conecta co teo nórdico, antiacadémicos e anticlásicos, no caso noso, aínda que o xogo de tensións co clásico e non clásico na volta a orde é complicado, porque Eiroa, por exemplo, ten referentes de Maiol, que sería o máis mediterráneo do mundo, non, pero en cambio non é o mesmo, e a Sorei na escultura pois non nos ten, non? Ten outro tipo de referente. Pero o tema da actitude é interesante porque eso sí é epocal, é unha actitude do tempo, é dicir, é desa mellor conscientemente, ou non creo que bastante conscientemente en xeral, porque os artistas tenden a decir non tiña, pero os libros están aí, están aí, é dicir, fano con máis consciencia do que parece, é dicir, e claro, a circulación e a información era bastante grande, é dicir, a parte das viaxes, por un exemplo, eu puiden ver a biblioteca de Maside parcialmente, e Maside ten os catálogos da nova objetividade en alemán con anotacións intentando traducir, pero non traducía café, leite ou non sei que para tomar un café, estaba traducindo palabras alemáns para entender o que decía o catálogo, é dicir, por un exemplo de cuestións, pero non só, xa non digo directamente catálogos alemáns, por exemplo, non? Ou ese tipo de actitude, por lo tanto, non pode desprenderse desa cuestión. Por lo tanto, cando se fala da singularidade do momento galego, quere dicir que o noso non é o referente dos ibéricos. Os ibéricos son os ibéricos, teñen a mesma actitude, pero non é a nosa, é outra actitude nacional. A actitude de Palencia, por exemplo, que se citou por aí, que eu tive unha fortuna de facer aí pouco unha exposición con Benjamín Palencia de Colmeiro en diálogo, un diálogo especial. É unha actitude que teñen, digamos que o trasfondo é común. O que ocorre que Benjamín Palencia vai as covas de Albacete, ver aí a pintura levantina e a Numancia, van a Numancia. Que pasa? Que ese é o discurso nacional, que está atrás nos libros de texto, e os nosos non van a Numancia, non lle interesa eso. Entón, eso ten unhas consecuencias na linguaxe formal que ti indicaches moi ben. Sí, non, pero o que me refería eu con todo o que es isto de acordo, totalmente evidente, pero o que me refería que é moi sintomático que en vez de intentar coller modelos da nosa tradición pictórica, como outra banda, tampouco é tan grande, non? Collen modelos de outra técnica, que van a escultura, non?
cultura, eso é moi interesante, non? E que a tradición pictórica era escasa en Galicia e descoñecida. É dicir, Laxeiro, por exemplo, fixo, sabes ben, por exemplo, o mural de Laxeiro de Pontevedra, que é posterior, dos anos 40, ten referentes as pinturas de Banga. Bueno, sí, pero eso que quizá... Pero é detalles menores. Quizá é agora máis mediterránea. Sí, pero son detalles menores. Que ocorre? Que non é unha tradición pictórica de cabalete, digamos, é dicir, porque había os murais que estamos redescubrindo agora, esa pintura mural, bueno, provincial, ou como queres denominar, pero moi interesante, do final da Idade Media, principio do atomanierismo, pero que provincial, pero que podría ser unha tradición, pero non era porque estaba toda encalada e non había, non se vía. Entón, e o de cabalete non hai porque aquí non había pintura, é dicir, o que había era escultura. E sobre todo, dio moi ben Maside nun texto dos anos 30, que é autobiográfico, está contemplando a fachada de San Cid de Solovio, e entón venlle a mente, como en unha espiral, diría en espiral, non? Vai a mente aos que labraron aquilo. E entón os modelos de él non son a grande escultura do Pórtico da Gloria, sino a modesta escultura de San Cid de Solovio, tosca, menor, que será además gótica, pero aparte deso, non é cuestión de indicar, balizar aí estilos históricos, non, sino que é unha pintura provincial, unha pintura menor, unha pintura artesanal, de canteiros, non? Entón, ve iso como e di, isto é o que preferimos, non o Pórtico da Gloria, que tamén é un referente, non? Pero é esa actitude respecto do popular, e claro, é escultórico, e que non, a pintura non existe. Eso é moi evidente en Laxeiro tamén, un retablo que hai na iglesia de devotos, precisamente, tamén ves o retablo de esos caras de Laxeiro, desa narrativa. Pero o fondo desa actitude común no contexto europeo sí que é moi interesante, porque partimos dunha maneira de concebir que non é para nada excepcional, pero é a nosa. É dicir, non é... O que eles non fan é un proceso singular porque está referenciado perfectamente no que eles queren facer. E a linguaxe é moi importante que sinala Bastille, é moi evidente que esa actitude está aí, non? Eu penso que sí, que tamén ten ese punto. Ese punto sí, sí, moi interesante, sí. Sí. Vamos a estar. Claro, que é unha pena. Para gravarlo, é que isto non funciona. Solo quería decir dúas cousas que é importante. Primeiro, sempre en todas as conferencias trae un anuncio. Entonces, a directora da Bienal, queremos invitaros a todos, porque tanto o 20, 21 e 22... 21 xa é a inauguración, pero antes vamos a facer unha cousa moi interesante, unha proxección por a noite que vai ser maravillosa. Son esos 3 días. A Bienal vai ser unha cousa impresionante. Quero dicir tamén que hai cousas que parecen pequeniñas, pero son moi grandes. Eu tuve a sorte tamén que me invitaron en Bueu a falar antes de Otero Baena. Otero Baena non o coñecía nadie, e gracias a que se expuxo no museo unha gran exposición, é un pintor local moi interesante, e hoxe pasou de non ser coñecido a ser coñecido, que o que lle pasou a Torres, que cando eu me acordo, cando Antón Castro máis eu estábamos con el, antes de, pois non lle compraban obra, lle compraban só os galeguistas, García Sabel e tal, pero vendía moi pouco, non había difusión, non había galerías, non había onde expoñer. Se fixo esa gran exposición dos pensionados. Os pensionados da Diputación foi fundamental para Laxeiro, para todos, porque a partir de aí, Laxeiro era xa moito máis, se movía moito máis por Madrid e tal, pero Torres, pois naceu aí un pouco, despois sí, xa pudo mercar. E tamén decir que a labora que está facendo Carlos, que é un pouco a que falla Ramón aquí en Pontevedra, pois é unha labora tamén moi importante, porque a labora de divulgación, de facer, é que non temos, se os dades conta, en Galicia, tamén en Paula, a divulgación de escribir, de mover, de facer eventos, sobre todo de escribir, os textos que fai, de divulgar, é moi importante. Despois podemos discutir a
forma, tal, e moitas cousas. E cando tiña 30 anos, puxeches aí un catálogo, 30 anos, pois tuve unha tolura, o sea, foi unha tolura, unha cousa de escribir as características da arte galega, o sea, estás tolo, porque hoxe estamos aínda discutindo, existe a arte galega, non existe, os que Antón Castro, que escribiu 3 ou 4 libros, a tesis dele e tal, sobre a arte galega, ahora, de que todo iso non, que todo o contrario. Non, di todo o contrario, discutimos continuamente, se non é galego Torres, que é ruso, andaluz, e valenciano, non? Pois mira, ten que ser galego. Aí sempre llegamos. Bueno, pero bueno. Esa é decir unha cosa, tampouco que va a acaparar Dalle o micro que pero é certo que a Laseiro preguntalle nunha entrevista xa maduro non sei se xa nos anos 70, 80, si el fai arte galego ou si pensa que existe un arte galego, e Laseiro contesta que non existe un arte galego, que non cree nun arte galego, nin un arte madrileño, nin un arte anglosaxón, que cree na arte. Moi curioso, porque un tipo tan galego como un título tan galega como Laseiro, non? Chega a afirmar eso tamén, claro. Sin embargo, dice, bueno, que arte, logo a arte por sí mesma, sí pode ter unhas características, pero que non cree neses nichos, non? Que é curioso que un tipo como él lo diga, non? Bueno, pois penso que pasamos unha boa tarde. Xa só me queda pois, de novo repetir os agradecementos aos convidados, aos participantes. A verdade que é un placer escutarvos sempre. O Concello de Marín por acollernos, a Celso por todo o traballo da montaxe da exposición, o persoal do Concello da Cultura, e tamén os membros do Concello da Cultura, a presidenta nomeadamente, por aguantarnos toda a tarde a nosa chapa pictórica. Muchísimas gracias a todo o público tamén. Gracias.